A evolución marca o que somos ata o máis mínimo detalle. Milleiros de anos de cambios están gravados no noso corpo e nas nosas enfermidades. Patricia, contame que é unha caries. Unha caries é unha desmineralización dun dente que aparece na boca como se fose primeiro unha mancha blanca e despois se forma unha cavidade. Se iso deixamos que avance, pode producir unha inflamación do nervio do dente, producindo o que conocemos comunmente como un flemón. Entón, que se produce dentro da boca? Que fai que aparezan as caries ou outro tipo de infección? Cando nos comemos, cando inxerimos hidratos de carbono, azúcares, se non cepillamos ben a boca, se quedan restos deses hidratos de carbono na boca, as bacterias que temos na boca van a metabolizalos e van a producir uns ácidos. Eses ácidos desmineralizan o esmalte, fan que sexa moitísimo máis débil. Acaban producindo unha cavidade nas moas, que é o que se conoce como caries. As caries non sempre estiveron connosco. Se buscamos a súa orixe, temos que remontarnos ata os inicios da nosa especie. Viaxamos a Atapuerca. Dende cando temos caries os humanos? Pues mira, es muy curioso porque realmente las caries son una enfermedad moderna. Casi diría que solo de nuestra especie, aunque también encontramos algunos neandertales que presentan alguna caries, pero aislada. Y es curioso precisamente porque evidentemente hace cientos de miles de años, incluso millones, no teníamos las posibilidades de los hábitos de higiene dental, no utilizaban cepillos dentales y aún así no tienen caries. Se cree, aunque eso es algo que sigue un proceso de investigación para realmente identificar cuáles son las razones de esas diferencias, que puede estar relacionado sobre todo por una parte con cambios en la dieta. Estaríamos hablando que sobre todo las poblaciones ya actuales, hace unos 10.000 años, con el Neolítico, la dieta de los humanos ha cambiado bastante y la proporción de hidratos de carbono, de azúcar, es mucho mayor. Y además son azúcares, como quien dice, manipulados, trabajados, los azúcares refinados, que son mucho más pegajosos, que se adhieren al tejido dental mucho más que el azúcar natural que nosotros vamos a encontrar simplemente en los alimentos, de manera que ahí la higiene dental es todavía mucho más importante. Probablemente también tenga algo que ver con nuestro propio sistema inmune. A fin de cuentas, pues una caries requiere de la participación de una bacteria que se va a necesitar de esos restos de comida que se quedan en los dientes para poder empezar a destruir el tejido dental. Quizá en esas infecciones o en esa susceptibilidad de esas bacterias podamos ser nosotros máis sensibles que outras poblaciones. Na nosa boca viven milleiros de millóns de bacterias. Pensastes algunha vez en comprobalo a simple vista? David, que estás facendo? Vendo bacterias. É que isto que tengo aquí é como un microscopio caseiro. Mira, teño o láser, que é o que está na man dereita, a asa de sembra, que é o que teño na man esquerda, e aí no extremo da asa de sembra teño unha gota de agua. Iso que pasa é que o feixe de ondas, que é o láser, atravesa a gota de auga e a gota de auga actúa como unha lente convexa que aumenta a imaxe, que é o que se ve aí. Pero mira, aquí hai bacterias, pero non hai moitas. Eu creo que se usamos saliva, imos ver máis. A ver, imos coller aquí. A ver aí. Mira que diferencia. Wow. Esa cantidade. Eso que temos na boca. Na auga hai bacterias, obviamente, porque vida hai por todos lados, pero na boca a densidade é bestial. E se vemos eses obxectos que hai aí, é polo seguinte, mira, as ondas que forman o láser, cando chocan co borde das bacterias, o que fan é rodealas. É un fenómeno que se chama difracción. E cando esas ondas se difractan, interfiren entre sí e forman eses círculos concéntricos que son os que delimitan os obxectos. O láser ten unha peculiaridade, é que ten a capacidade de propagarse distancias longuísimas sen dispersarse. Por iso se chama luz coherente.